da da. Ta da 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 da. Ta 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 da da ta da. Moi bons días, familia, como estamos? Veña que chegou o día do Está Che Bo. Veña que chegou a hora de cociñar. Como vai todo? Veña, home, veña, veña, sorrí, xa estás. Arriba, arriba todo o mundo. Arriba que isto é como unha clase de spinning. Está a xente aí que leva, ponse así, ui, como me doi todo. Sube a bicicleta, chega o tipo ou a tipa e di todo o mundo arriba e pum! Afiados, veña, a xogar, a cociñar, a divertirse. Moi bons días a todos, de verdad. E comezamos cun arroz hoxe. Este arroz chegou así a miña vida como unha cousa calquera. Estaba un día abrindo na neveira e dixen que cociño. Estaba con xente na casa, meus cuñaos, papá, e gustalles, encántase o arroz. E a mí encántame cociñar arroz, é verdad. E de repente había un pouco de segredo de cocho. E había unha luriña por ali. E dixen, como? Mira como imos afiar este maremonte e como vai pa dentro. Pois por suposto que sí, arrociño de segredo con luras e pa diante. Mirad o que temos por aquí. Un chisco de caldo, neste caso, de verduras cun pouco de polo, vale? É algo que teño sempre de base na cociña e que tedes que ter por aí porque é maravilloso e queda ben con todo. Temos este segredo veteadiño, precioso, bonito que imos marcar e xa verás como queda. Temos a lura, temos un pouco de allo, temos pemento en pó, temos perexil, temos estas ñoras maravillosas que xa verás como van. Temos tamén por aquí tomate, temos algo de cebola, un pouco de viño e, por suposto, hoxe, o que xoga con todo, o noso arroz. Arrociño, Lidia, moi bons días, que tal? Bos días, anda que hoxe, en lugar de Lidia, podesme chamar Manolo con esta voz. Manolo, non. Bueno, sí, sei que estás un pouco tomada, eu xa sabía, pero, bueno, como vas? Agora xa doi ou simplemente esa se queda? Non, simplemente se queda. Eu, unha semana ao ano, quedo sin voz, os virus, esas cousas. Os virus, a rapazada, cando se xunta... Bueno, non pasa absolutamente nada. Se non che doi a gorxa, a min váleme, e además, todo o que nos dis, válenos tanto que hasta a fónica vale que nos digas cousiñas. Pero, hoxe, se tes que estar un pouco máis calada, poño a cociñar, poste aí a darlle un pouco a tixola, eu poñome aquí a falcatruar e tiramos millas. Mira, o que temos, eso sí, é certo, é unha combinación que seguramente non a viras na vida. No. Vale, aí está, porque esta inventeina eu. Isto é segredo cun pouco de lura. De verdad, queda mallado. De feito, estaba facendo tal e dixo, este vai po programa. Xa na casa, este vai po programa, así de claro. E o que vamos facer hoxe de primeiras é facer unha especie de sofrito, que sabedes que no arroz, xunto co caldo, xunto cos zumes destas verduras, desa carcasa de polo, é o máis interesante e o que vai dar directamente o sabor ao noso cereal. Así que o que facemos é coller unha tixola e desver que cousa tan xinxela, de primeiras de todo, non vou empezar marcando a proteína, non? Pois vou empezar facendo isto. Hai xente, por exemplo, que de repente o que ten na cabeza é, bueno, pois isto ten que ser sí ou sí hidratado. Sí, a xente que hidrata, pero os alicantinos, os de Alacante por ali, o que fan é desmenuzala e freíla un pouco xunto co allo, sen queimalo, sen queimar a ñora, por favor, que isto é moi importante, e despois xa lle meten o tomate o líquido. Polo tanto, a fónica sí, pero está sempre ben aí tal, así que vas a empezar xa co tomate e vou poñer aquí, xa verás como se vai a historia. Bueno, a ti ademais o arroz gustache, non? A mí, sí, o arroz é algo que me gusta de todos os xeitos. Sabes que eu coñezo pouca xente que lle diga, non, a min arroz non me vai. Hai xente que lle gusta, depois a xente que lle gusta de verdad come arroz branco en vez de pataca. Xa coñezo a valla xente que de repente da súa gornición diaria é arroz. Non te pases, vale, como todo. No seu límite, o arroz está ben... Bueno, en segundo que cultura, na cultura asiática ou en Sudamérica, empregase o arroz como nos usamos o pan. Como pan, exactamente, máis, pero todos os días. En Japón, comen prácticamente... Comen moita sopa, tamén hai unha cousa que... En Japón non están todo o día comendo sushi dos makis que compras por aí. Non flipemos, pero en India comen moito arroz tamén, moitas, o sea, bastante, vale? Eu douche por aquí isto... Se queres, xa che deixo isto por aquí tamén para que vayas facendo. Eu empezo cas señoras, vale, aquí os pelexos dos tomatiños. Perfecto, veña. O primeiro que fago é coller un chisme por aquí tamén. Imos coller este allo, un chisco de aceite para que todos teñamos aquí ben bonito tal. E aceite, como vos dixen, moi seguramente hoxe o sofrito, vale, sexa para 3 ou 4 arroces, co que vou facer aquí.
para unha culleradiña vai ser máis que suficiente, vale? Non vou meter todo sofrito, pero quero que vexa unha cousa. É unha cousa importante que eu fago na casa, hoxe fago así, pero moitas veces eu fago, pois, 4 ou 5 tomates, 5 ñoras, 6 ou 7 allos, tal, un pouco, e xa fago para moitas veces, deixo despois en cubiteras, É o que falábamos outro día do batch cooking. Sí, exactamente. Pois batch cooking tamén dese sofrito, dese salmorreta que lle chaman. Ao final é optimizar o tempo que empregamos cociñando. Directamente, exactamente. E optimizar, onde vas? Optimizar non é outra cousa que estamos nos tempos no que sempre apresa, sempre tal. Pois sí, optimizar é iso. É facer ergonómica a nosa vida, non? Porque ergonómica está moi de moda estas sillas ergonómicas, o rato do ordenador ergonómico, non sei que. E a nosa vida tamén ten que ser ergonómica, que hai que pensar en sobre todo pensar en que é comer ben, sí ou que? Porque eso é saúde, comer ben é saúde, moito máis que ir de vacacións é saúde, porque hai que ir de vacacións, hai que ir de vacacións. Si se pode. Claro, claro, pero é saúde, pensar en un mesmo, ler un libro, descansar, ir a dar un paseo. Quedar cas amizades. Exacto, quedar cas amizades. Vida social. Eso tamén é saúde. Pero moitas veces priorizamos moitas cousas como o traballo ou tal, nos estamos igual a equivocar un pouco. En este caso, ca cociña, a min pásame un pouco igual. Non será mellor que comamos un pouco ben, que eso vai ir tamén para o noso buche, e cando estamos un pouco máis ledos, ben alimentados, todo funciona incluso miolo mellor, e incluso os problemas, vale? Funciona mellor tamén na nosa cachola. Mirade, un pouco de allo. Imos poñelo a bailar, baixo o lume de todo. Acordadvos que o allo, vale, é importante que non se queime xunto con estas ñoras, como vos dicía. Así que nós, rapidamente, facemos un corte, mirade, na ñora, e inda que parece que está así, que dice, pero que vai facer isto así? Sí, quítolle o pedúnculo que non sei se chama pedúnculo en galego, igual xa me inventei outra palabra das miñas, pero bueno, é así. Esta, tal cual está, este pelexo é maravilloso, dá cor e dá moitísimo sabor. Así que o que fago é rapidamente ir poñendo por aí, quitando toda a semente, lista, e fritímola un ratiño, que xa dentro dun anaco lle vou meter tamén a cebola. Por qué? Porque lle quita a temperatura e lle quita todo. Veña, listo, esto aí, cortámolo un pouco, xa verás como a pico. Isto, como vos dicía, hai xente que a hidrata e despois quita a propia polpa que ten aí, porque isto ao final non deixa de ser un pemento que se deshidratou, vale? Eso é unha ñora. Tamén hai os chouriceiros, son un pouco máis alongados, pero xa verades. Mirade, isto, así, un corteciño, sen máis. Non me paso, para que directamente fría un pouco constantemente e de forma, pois, ordeada. Mirade, así. Así e así. A ver, que aí xe me caiu un pelexiño, creo, pero non pasa nada. Mirade, pa dentro aquí. Así, e agora, cuidado e afiando. Teño o lume moi pequeno e directamente ese color dese allo tamén me dá un pouco de información de como está ese aceite, así que isto está maravilloso. Aquí, xa veredes como se empeza a facer isto e o que fago eu é correr e ter a miña cebola preparadiña para quitar temperatura. Pero no caso de que teño o aceite moi quente, algunha historia rara, teño tomate con humidade para darlle. E tamén o viño, pásame o viño, porfa. E ese chisco de viño, mirade. Que isto se me quere empezar a pasar un pouco, tal, sei que, metería directamente, vale, algo de viño aí e xa está. Aquí o que fago eu é cortar en xuliana esta ceboliña, a ver que se me escapa. A ver que se me escapa, ti, para aquí. Eso é. E xa veredes como directamente está. Estáseme a tostar, Agora chega o momento ese no que digo, afía, mira. Perfecto. Xusto no toque, pois para que non se nos diga, nós facemos un pouco de todo, mirade. Que a xente dirá, pero como que lle botas un pouco de viño a ese tal, se vai empezar a saltar? Sí, home, salta se non estás un pouco tino. Mirade, eso é. Mirade, sobre todo tamén, a cor. Esa ñora xa está facendo das súas, porque non o veíamos a toda agora, pero agora xa se ve. Ben, esa cor que se está dando e hoxe non vamos a empregar azafrán. E agora, unha paisaniña, así, unha xuliana rápida e correndo, e pa dentro. Esa cebola tamén, veña. Adiante, que se empeza a facer. Isto, o alicantino que estaba aí xa morreu. Aí, esta broma digo a sempre, pero é verdad. Se me ve meter a salmorreta esta cebola, flipa. Dirá, pero que fai? Pois a min gústame. E dalle, e de feito, hai algún valenciano por aí que xa vin algún vídeo que lle bota cebola tamén. Ide por el primeiro, antes que por min aquí o está chebo. Deixándonos a Lidia e a min tranquiliños, dime. Está ben manter as tradicións, pero tamén
innovar, quero dicir, que hai xente que como que moi cadra Sí, de ten como que ser así. cerradiña, non? Porque isto así leva este nome, ten que ser neste pack de cousas. Bueno, nós o que facemos é unha cousa, que Cada non nos quen co faga importa. o seu gusto, non? Claro. Despois podemos lle cambiar o nome. Eso que che vai dicir. Nós o que facemos en vez de salmorreta, para que ninguén se enfade, decimos refritiño do estachebo, rustrido do estachebo. E xa está, non temos problema ningún, tampouco. Vale, mirade, isto é o que vos dicía. Esa cebola agora vai empezar a facerse aí tranquilamente, vale? E o que imos facer agora así é buscar un poquinho máis de aceite se o precisamos, subimos o lume e temos o viño, mailo tomate, aí tranquilamente. Cólleme tamén o pemento en pó e mailo perexil, sí, porque non me quero olvidar, así xa teño todo por aquí e non me olvido de nada. Isto que fago é directamente tirarlo así. E isto é unha cousa que tamén che me gusta ben, que é tiralo e que fría un pouquiño aí, xunto despois co tomate, xa verás. E vai por unha presa boa dele. Hai xente que dirá, pero que faz? Vaslo tal? Si, non é unha salsa verde. E o perexil casa con todo. Con todo. Mirade, pa dentriño, aquí, así, tal cual. ¡Oh! Maravilla. E se isto non é pa un arroz, é pa unha carne, pa un peixe tamén vale. Xa tes aquí rustrido pa todo o mundo. Veña, con isto feito, o que facemos nós agora, como queremos que sube un pouco esa cebola, imos evidentemente remexer, xa veredes, un chisquiño esta tixoliña, vale, que todo se empeza a facer no seu sitio, esa ñora fritidiña, ese todo, vale, imos darlle un chisco máis de calor e vai ir directamente despois o pemento, pero vamos cambiar de tixola, vai para ali. Poñemos lume aí, este non apagamos porque achégase a nosa amiga, a tarteira onde se vai facer o arrociño, mirade. Lume, e agora sí, empezamos cas proteínas. Vamos facer unha cousa. Esta primeiro, por exemplo. Aquí tedes un bo e lustroso segredo de cocho. Aquí un chisquiño de aceite. Eso que se siga a facer aí, a lume pequeno, con esa cebola. E agora, con todo máis ou menos feito, empezamos a marcar. Sempre, poderíase facer unha cousa. Marcar aquí, esa lura, Lidia, xente na casa, marcamos o segredo, a lura, despois facemos o refrito neses zumes, non pasaría nada. Pero como imos xuntar todo, e como isto non quero inteiro e vaime sobrar algo, imos facer hoxe en dúas tantas e para que saibades tamén como facer por unha parte aquelo, non? Veña, esa cebola temos un pouco tino dela e aquí o que fago é quitar un pouquichiño esta graxa, esta inicial, sen máis, Non nos pasamos porque esta graxa, como agora non leva moitísimo aceite, tamén me vai axudar a facer, pois, este segredo. Segredo que xa falamos moitas veces está na parte, unha parte así escondidiña do cocho, por eso chaman o segredo. Moitas veces o carniceiro dicían que se quedaba con esta parte el soliño, non? Porque unha vez que quitaba as costela, que empezaba a quitar graxa, aí ao lado desa pata dianteira desa paleta, vale? O que facía despois coller este cachiño de carne, que se é moi grande, desconfiade, porque non pode ser moi grande un segredo, e que ten unha peculiaridade increíble, é esta graxa. A graxa intramuscular. Esa é, e a máis desta forma, como parecía tal, así veteada, porque se é máis marmolada estaríamos falando igual da presa ibérica, Entón, vamos a saber xa directamente por ese tipo de graxa que é o que é. E o tipo de graxa, ademais, é diferente a dos ibéricos. Quilicua? Ten máis proporción de ácido oleico. O ácido oleico é un tipo de ácido graxo monoinsaturado que está presente no aceite de oliva, que fai que perxudique menos de cara ao colesterol, pero tamén é certo que depende da alimentación do animal. Non é o mesmo os que son alimentados con landras que os que son alimentados con pensos. Ou con castaña ou tal, non? Exacto. Os que son alimentados con landras van a ter máis proporción de ácido oleico. Mira, aquí hai moitas veces que, evidentemente, Lidia máis eu preparamos cousas e falamos e de que podemos falar, como a xente pode, pois, aprender, pero hai moitas veces que tampouco falamos de absolutamente todo. E agora mesmo acaba de pasar unha cousa moi curiosa, ou a min parece moi curiosa, que fai un anaco de nada, eu acabo de falar do importante que é como comemos, non? E o cocho, acaba de decir Lidia, que é moi importante o que come. Mira se é importante, se o coche come unha landra ou como unha castaña, a súa graxa é mellor. Se eu como receitas do estachebo, estaré moito mellor, a miña graxa será unha graxa destas bonitas. Bueno, polo menos estou feliz. Ai, home, aí, como que non? Mirade, agora que teño a cebola aí medio posta, imos un momentiño aí porque este era o punto que vos dicía. Aquí empeza ese rustrido, esa cebola xa pochadiña, con esas cores, con ese todo, e o que fago eu é, antes de nada, chisquiño de sal para xogar un pouco que xa teña algo de sabor, e buscamos ese tomatiño con esa humidade. E agora o de case sempre, vale? Eso que empeza a reducir. Coidado, que teño tamén isto. Vou apagar un segundiño isto para que non mental. Porque eu como empeza a facer cousas e a falar,
o que pasa nas cociñas moitas veces é isto. Apaguei o lume un segundo para que non quero que fumegue ese aceite. Dentro un anaco seguimos con el. Arremexemos isto. Bailan os sabores. Xa verás, estou casi Que prácticamente... boa pinta ten o rustrido ese. Vale, prácticamente seguro, Lidia, que según comas un anaquiño de rustrido, un pouco de arroz, a fonía vaise por onde chegou. Pim! Abur! E aquí, mirade, isto sí que é maravilloso. Imos cortar uns anaquiños pequenos, non moi grandes, como de bocado, vale, para que estén presentes no arroz. Isto é unha cousa que a min me gusta bastante nos arroces, porque son... Tú me facendo señorito co tempo. Hai un arroz que se chama o arroz do Do señoreto. señorito, como que non? Do señorito Todo pelado para non manchar as mans. como Iván, o señorito como Iván. Por que estamos a falar así? Porque se ven así en cachiño xa non collo o coitelo. Nin collo o coitelo, ni nada. Vai ir todo no seu sitio, xa veredes. Así que isto vou no rustrir, e según un rustra, quito, arranxo, e poño máis rustrir tamén esa lura. E imos ter perfectamente xa o arroz prácticamente marcado. Truquiño tamén, último de todo, ter ese caldo quente. Así que, cando deixe de marcar os nosos de tragallos doxe, esta luriña, este segredo, imos facer eso. Veña, isto, pa aquí, pa dentro. Agora volvemos a encender o lume. Isto hai que selalo, fega a lume forte, vale? E así, imos comezando xa ca nosa historia. Imos botarlle un pouquichiño de sal, sempre agora tino, vale? Non nos queimamos co sal, non temos presa nos arroces, nas tal. Hai un caldo, hai moito sabor aquí, hai moito sabor nas graxas, nas carnes, nos tostados, e empezamos a pegar sal, despois a veces pasámonos e apuntamos pa diante. E non me gusta, vale? Que unha cousa é que o sal hai que botarlle, sí, o que necesita por sabores. A xente hipertensa ou que ten algunha anomalía tamén, que xogue con pementas, con mostazas e con outros saborizantes, se non ten que ser sal. Aceites aromatizados. Aceites aromatizados, calquer cousa que nos dé pois un pouquichiño dese sabor. Vale, aquí marcamos isto, ok? Temos, vou coller por aquí un pouquichiño nesta misma, vale? O pemento en pó, agora que ainda hai humidade, sí? Seguimos aquí, pa dentro. Perfectamente, posto aí, e vamos darlle unha remexida tamén a isto. De feito, imos empezar ca madeira para aquí e ca lingua para outro lado. Remexemos un pouco ese pemento. Mirade que non teño presa, moitas veces, a ver se non espallas tanto, Iván, que non pasaría nada. Aí, e aquí, isto que siga facendo das súas. E de vez en cando, polo do sabor, vale? Porque dá tal, un chispiño tamén de viñiño, e outro pa aquí que vai vir para aquí. Vale, colle matao a branca, porfa. Que isto empeza a ter moito sentido, Isto empeza a ter moito sentido, xa veredes. Aquí, collo lura. Maravilloso a lura que temos aquí. Mira que cores, mira que auténtica maravilla, por favor. Lume para baixo. Aquí o que vamos facer é o seguinte. Imos quitarlle as aletiñas, vale? Cas maus directamente, mirade. Metemos o dedo por aquí, así. Eso é. E temos estas aletas para min. Aletas que moitas veces ides ver aquí unha cousa. Aquí hai unha pequena... Hai xente que a come e xente que non. Isto podo quitalo, vou non meter aquí sen problema. Mira, aquí hai como unha especie de plastiquiño. Que hai xente que di, bueno, eso tamén se come. Eu non o como, vale? O plastiquiño este, non. Entonces, con un coitelo ben afiadiño, facedos isto e isto tiro, vale? Ten unha textura un pouco diferente, pero isto a partir de agora xa para comer absolutamente todo, Non se nos ocurra tirar absolutamente nada. E aquí, mirade, aquí, o segredo, lume forte, unha batida por un lado e unha batida agora polo outro e quitámolo xa de xa. Por qué? Porque nos últimos intres imos darlle tamén un pequeno toque a isto xunto co arroz. Polo tanto, o que precisamos agora é, evidentemente, que se nos quite dai. Mirade, eso é. Para non pasalo, pensamos que as carnes, o coche, o compañía, hai que pasalo moitísimo, eso é unha lenda urbana, Unha carne con esta graxa, se a pasamos moito, que vai a pasar e que a graxa vai se quitar toda, e toda esa parte rezumenta da carne vaise da súa palatalidade. Xa non temos ese bocadiño tan tenro como nos gustaba. Así que o que fago é isto, sacar todo para aquí e comezar, por exemplo, con estes cachiños xa de aleta. Vale? Que vai para dentro, dime. Ti sabes que eu sempre recomendo priorizar as versións integrais, non? Pero hai unha excepción co arroz que en menores de 5 anos, cativos, é mellor priorizar o branco por un motivo, por lo menos non abusar do integral.
Que ele? Porque o integral concentra máis cantidade de arsénico pola auga do cultivo, polo tipo do cultivo de arroz. Ah, ves, non Vale. sabía. Entonces, ese se acumula sobre todo no farelo, no? Na casca do arroz. Vale. E por kilo de peso son máis susceptibles pois, os máis peques, non? Por iso recoméndase tamén non abusar pois, na primeira infancia, non empregar leites de arroz, que tamén están moi concentradas, tortiñas de arroz, Ajá. e priorizar, pois, por exemplo, empregar outros cereais como o millo ou outro tipo de cereais. Non tiña nin idea, vale, perfecto. O sea, o arroz integral, cuidado con el por rapaces. Menores de 5 anos, sobre todo, pois priorizar máis o branco. Vale, vale, pois eso pareceme maravilloso tamén. Mira, cousas que hai que saber. De todas formas, eu nesto igual peco un pouco. O arroz integral non é unha cousa das miñas cousas favoritas, Xa sei. Non me chega a entrar polo ollo, polo padal, eu que sei onde está a historia. Mirade, aquí, estes rabiños, eu en cachiños pequenos, un pouco parecido ao do segredo, non? Para que teña un pouco de xeito. Moitas veces, para decorar, fago unha especie de espaguetes, que xa o fixemos algunha vez e tal, pero hoxe a min creo que así é máis que suficiente. E isto tamén, mirado que estou a acabar de facer, porque vai ser un visto e non visto. Quero que se me pase un anaquiño, sabedes que vai cambiando de cor, vou no remexer directamente agora, evidentemente esas patiñas vou nas meter tamén, temos toda esa parte, mirade, aquí, rápido bulimos nos un arroz, rápido facemos nos unha falcatruada destas, esta, aquí, así. Si queres, podo contar algúns trucos tamén para reducir a concentración de arsénico do arroz. Se me contas algún truco sería maravilloso, porque agora eu teño que darlle un pouco de traza a isto e pouco máis me queda. A ver, contame logo. Mira, non ten que ver, digo porque moita xente di, bueno, merco arroz ecolóxico e xa está. Non ten que ver con que sexa ecolóxico porque está na auga do cultivo. Aplica tamén o arroz de cultivo ecolóxico. Sí que sabemos que o que está producido en España ten un porcentaxe menor de arsénico, ¿no? Que o que ven de fora, pero aínda así, por exemplo, Producto nacional, producto de aquí. remollalo, pasalo por debaixo da auga do grifo antes de cociñalo. Vale. Sí, eso fago moitas veces, depende do arroz, quitarlle un pouco ese... Queda unha auga así como branca e limpalo un par de veces, sí. Sobre todo co que é largo, co que é longo e compañía, porque ven de outros sitios. Certo, eh? Outro é fervelo con moita cantidade de auga, moita máis da que realmente precisa, no? Quitar ese auga de cocción. Bueno, pois iso me parece unha maravilla. Mirade, aquí, na mesma tixoliña, no mesmo cunco, no mesmo historio, quitamos a nosa lura e agora o único que temos que facer é esperar un anaquiño. Mirade que teño, hai cousas así ben bonitas na nosa vida, que é como isto que está a pasar, mira. Isto que se xa está a punto de secar e ímolo triturar en nada. E isto que vou coller así, vou coller esta última lura e todos eses desglasados que ten a nosa amiga a Ola, a Pota, a Tarteira, que ten moitísimos nomes, ímolos quitar con ese viño. Polo tanto, agora, o que me falta a min non é outra cousa que esperar. Un anaquiño, deixamos isto así, lume apagado, imos facer o seguinte. Deixo que isto reduza 2, 3 minutos máis, vale? Que ainda lle queda ese pouco para que colla toda esa humidade fora, batémolo, triturámolo, roémolo, enquecemos un pouco aquel caldo que xa vou poñer por aquí. En un chisquilichasqui estamos acabando un arroz de categoría. Colle o caldo, veña, vamos palo. Pulidiño, ben triturado, ben machucado, absolutamente todo. E temos o rustrido do estache bo. Xa dixemos que non era salmorreta, vale? Acabouse. E agora, teño no lume outra vez esta tarteira, vale? A tarteira, bueno, isto é que non vou a destragar absolutamente nada, así que vou facer isto. Mirade que cor... Veña, a salpicar un pouco por aí que non pasa nada. Plin, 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 mira que me gusta, bueno, xa estás ti. E agora, mirade que textura tan maravillosa para nacarar ese arrociño, para todo, aí ben pulidiño. Se tedes unha trituradora que non é moi potente, podelo pasar por un coador, vale? Por eso da ñora que ten así cousas duras. Veña, agora, temos isto xa a piques de coller. Mirade esas cores, non tocamos, eh? Cando digo non toquedes, non toquedes. Isto é maravilloso. Caldo quente. De feito, apagadiño xa o teño e traio pa aquí. Vale, perfecto. E saco así isto. Xa teño todo xunto. Mirade como é o vals dun arroz agora. Facemos o seguinte, mirade, arrociño,
para dentro, vale? Así, tal cual, sen pensar absolutamente nada, porque mira o que vou facer. Vou empezar a coller o rastroxo, ese mallar que deixou a carne, que deixou todo por aí, collo este viño e empezamos con isto, mirade. A levantar. Mira, a ver se podes ver ti tamén que a xente que tal. Ves eso que estaba aí? Isto son cousas, os pelexos, por exemplo, do alura, do segredo, do non sei que. Claro, eso, daño ainda non tocou nada. E agora, con esta refriada, voulle botar máis aceite, máis algunha historia? Absolutamente nada. O que fago é coller este rustrido e darlle así, mirade. 1, 2 e 3. Xa vos dixen que iba a quedar dabondo para outros días. Veña, unha de propina. 4, vamos, que estamos de festa, non está chebo. E agora aquí empezamos a remexer ese arrociño, damos un pouco de humidade esa primeira con este viño, pa dentro tamén, vale, mira como empeza a ter esas cores. E agora, o seguinte, xa sabemos o que é. Coller caldo, vale, quente para que isto non deixe de ferver a lume forte, e darlle 15, 16, 17, 18 minutos segundo o arroz que teñas ti, vale? Isto cando yo vou. Isto xusto ao final de todo. Recorda que a lura está marcada. Recorda que o segredo está marcado tamén. Está marcado para isto, mira. Ti teño, marcadiño. Chisco de sal abaixo, porque vai ter isto aquí, pero nós o que facemos é o seguinte. Buah, maravilla. Vale, se meto isto agora, vou no recocer. Nada de nada. Mirade, pa dentro. Como está ese segredo, madre mía. Pa dentro, e aquí, xa vos dixen agora, 10 minutiños facemos esta historia, lume forte, 10 non, 15, que este arroz precisa 15, en un chisquilichasqui, acabamos, unimos e a papar! Hoxe cociñamos arroz de segredo ibérico e luras. Comezamos picando os dentes de allo xunto coas ñoras para fritir nunha tixola e de seguido engadir a cebola e o perexil picado, rustrindo uns minutos xunto cun pouco de viño branco para incorporar o tomate relado e o pemento doce, deixando que reduza o seu líquido. Mentres, cortamos o segredo en anacos para selar un par de minutos e reservar, ao mesmo tempo que picamos a lura e a douramos na mesma tarteira. É o momento de engadir o arroz, nacarando un par de minutos e mollando co viño que nos sobrou para integrar o rustrido previamente triturado e ir incorporando o caldo quente aos poucos, cociñando o tempo que indique o fabricante, para nos últimos intres volver a engadir o segredo e as luras. Así que chama a familia que comeza a papatoria. Veña que vamos a curar esa afonía. Rapaza, xa verás, un arrociño dos de sempre. Cando abres a neveira non sabes o que hai, encontras un segredo e unha lura. Pois aí o tes. Arroz cunha ñora ben postiña, con ese allo, con ese tomate, un rustrido dos de verdade. Despois, un guiso dos de sempre. Un bo arroz. E a papar, o arroz non está che bo. Auriño!